Houve unha persecución bastante longa. Algúnha pegada, algún rastro de que no fixa? Hai unha rapaza morta. Unha boa rapaza. A víctima tiña un nome. Todos temos un. Cal era a túa relación con Mónica Trians? Éramos amigos. Marga, estás falando do meu home. Sinto que teñas que pasar por isto. As probas indican o que asasino quere que indique. Alguén da vila nos está mentindo. Alguén que sabía a verdade sobre Mónica e que a matou para ocultala.